Benvidos un venres máis á Senda Cultural. No programa de hoxe traemos eventos como as festas de verán de Pontevedra, o concerto de SES de Moaña ou as sonatas de verán de Vilanova de Arousa. Ademais, hoxe teremos connosco a concelleiro de festexos de Poio para falarnos do programa Reinicia o Verán. Pero antes de nada, comezamos coas exposicións que seguen dispoñibles esta fin de semana nas Rías Baixas. Comezamos a senda coas exposicións. No Museo de Pontevedra seguirán dispoñibles ata o vindeiro 30 de setembro as mostras de Debusantas e de Leopoldo Nóvoa. A de Debusantas recolle as creacións das principais ilustradoras que traballaron para as publicacións Blanco e Negro e ABC. A de Leopoldo Nóvoa naceu con motivo do centenario do nacemento deste artista. A exposición reúne máis de 50 obras que recollen os diferentes momentos da súa traxectoria creativa. Pasamos agora a Cambados. No Pazo de Torrado segue aberta a Mostra Foz, unha exposición de Santiago Idáñez. Nela, o pintor andaluz escolleu obras de diferentes temáticas e etapas. Un rostro humano, paisaxes, animais e incluso unha montaxe con caixiñas recicladas. Con elas, Idáñez pretende abrir unha ponte entre o norte e o sur de Europa. A exposición estará dispoñible ata o 20 de setembro. E ata o 16 de setembro estará dispoñible tamén en Cambados a mostra de Manolo Paz. Os Mares do Mundo presenta un conxunto de 4 bloques coloridos elaborados con redes rescatadas da reciclaxe. Podedes visitar esta exposición na Praza de Feciñáns. Pasamos agora ás festas co programa Reinicia o Verán de Poio. Para falarnos del temos connosco ao concelleiro de festexos de Poio, Xosé Luís Martínez. Moi boas. Hola, bo día. Contanos en que consiste esta nova iniciativa do Concello de Poio. Bueno, pois esta nova iniciativa consiste en, como xa sabedes, se sabe todo o mundo, non podemos facer as grandes festas que facíamos ao longo de todo o verán, e o que facemos foi pequenas festas con agrupacións de Poio, con agrupacións galegas, e darlle traballo a todo o mundo en todos os recunchos do noso concello. Xa non falo de parroquias, sino tamén que falo de lugares de parroquias, non? Así temos, desde que empezou San Xoán, temos máis de 100 actividades hasta o 20 de setembro, que é cando remata este Reinicia o Verán en Poio. O obxectivo tamén deste programa de Reinicia o Verán é achegar as festas, a cultura, a todas as parroquias, a todos os recunchos do municipio. Indudablemente, organizamos entre o Concello de Festexos, que son eu, e a Concelleira de Cultura, Kelly, e o que facemos é chegar a cultura e chegar todo o que podemos a todos os recunchos do Concello. Ademais, tamén, nestes tempos que vivimos e que corremos, de darlle traballo á xente da cultura galega que o necesita, e particularmente a xente da cultura de Poio. Centrándonos nas actividades desta fin de semana, que actividades van a poder disfrutar os veciños de Poio, tanto os máis pequenos, os máis maiores? Pois mira, o programa é extensísimo, que recordarse de todo. Empezamos alá por o San Xoán e xa retomamos o tema o día 17 de xullo, pero o domingo tamén volvemos a ter charangas en Rasó, temos cine na Reiboa, e bueno, xa o lunes empezamos co Chalaniña, e depois a partir do mércores xoves empezamos na parroquia de San Salvador. Tamén decir que facemos incidencia basicamente en todos os lugares do noso concello, pero tamén naqueles sitios onde había unha festa señalada nesas datas, pois aí incidimos máis, non? Por exemplo, o outro día eran as festas en Rasó, incidimos máis en Rasó. Este próximo vindeira semana, a partir do 5 de agosto, serían as festas de San Salvador en San Salvador de Poio, e aí vamos a incidir moito máis, non? De feito, hasta incluso temos algunha banda de música, a banda de música de Meaño, que vai estar, creo recordar, o 8 de agosto ali na praza da igrexa en San Salvador. Como comentabas agora, xa se celebraron varias actividades ao longo de todo este mes. Cal foi a acollida por parte dos veciños? Supoño que a xente encantada con este novo programa de verán, non? A verdad que sí, a verdad que nos fai pensar se este verdadeiramente é a forma aceitada de facer un programa de verán, non? Porque levas a cultura a todos e a festa a todos os lugares do concello, e iso está sendo importante. A veces facemos aforos de 400, a veces facemos aforos de 100, de 150, depende do sitio
e da actividade que facemos, lóxicamente, non? E o que estamos tendo é unha acollida enorme, estamos enchendo en todos os sitios. Onte mesmo aquí, o concerto de vacas, que foi xusto aí enfrente, pois tuvemos un cheo, había xente fora do que o recinto, controladamente, lóxicamente. Temos unha empresa de seguridade que fai o control, temos unha empresa de limpeza, temos unha empresa que coloca as sillas adecuadamente, mantemos todas as normas do COVID-19 e iso pois, nos fai estar tranquilos e, desde logo, son unhas actividades moi seguras. Quería preguntarte justamente por eso, por la seguridad en todos los recintos, cales son as medidas que vai a tomar o Concello en cada unha desas actividades, cales son as medidas que está tomando nos concertos? Sí, as medidas de seguridade son máximas. Eu creo que gastamos máis en seguridade que nos propios concertos e iso nos fai estar, como dixen antes, nos fai estar tranquilos porque sabemos que todo o que organizamos é totalmente seguro. A distancia de seguridade é máis incluso da que está marcada, porque afortunadamente en Pollo gozamos de parques como estes e de plazas moitísimas en todos os lugares do Concello que nos permiten facer ese tipo de actividades en lugares máis amplios do que realmente precisamos. Se necesitamos un aforo de 400 personas, nos podemos ir a Áncar ou nos podemos ir a Seca e temos aforo para moito máis, o sea que a seguridade pode ser ainda maior. Cando convidamos a todo o mundo a chegarse ata Pollo este verán. Sí, todos os días hai algunha actividade. E, desde logo, o que estamos encantados é de axudar a aqueles grupos de pollo do noso país para que realmente a cultura non esmoreza e non morra e axudarlle a que o pasen un poquinho mellor, que quizás non, porque hai agrupacións e que realmente a xente o está pasando mal, e o mundo da cultura sabemos que o está pasando mal. Pois aí deixamos este programa de reinicio ao verán, estaremos moi atentos á página web do Concello para descubrir todas as actividades. Moitas grazas. Gracias a vos. Nos continuamos coa senda cultural con eventos como, por exemplo, as festas tamén de Pontevedra, o concerto de Ses en Moaña ou, por exemplo, as sonatas de verán de Vilanova de Arousa. Continuamos con máis festas de verán, en concreto coa programación de festas do Concello de Pontevedra. Esta fin de semana na capital da provincia haberá 4 eventos, por unha banda, Feira de Artesanía Chalana. Esta feira estará dispoñible no Paseo Antonio de Ozola ata o vindeiro 16 de agosto. En total, 12 casetas nas que poderedes atopar multitude de deseños, dende sollería e instrumentos tradicionais ata, por exemplo, produtos de cosmética. Outro dos eventos desta fin de semana na cidade de Lérez é Noites de Jazz. Tras as actuacións de artistas como de Yes Trio, Rosolino Marileno Quartet ou Antilia, este ciclo está a piques de rematar esta edición. Mañá sábado haberá 2 actuacións. Na Praza da Pedreira, ás 10 da noite, terá lugar o concerto de Xosé Outón Trío. E media hora máis tarde, na Praza de España, será o concerto de Iago Fernández Grupo. Ademais, tanto ás 12 da mañá como ás 8 da tarde, haberá jazz pola rúa a cargo da Street Band. Enmarcado tamén dentro da programación de Pontevedra Vives está o ciclo Con Voz de Muller. Mañá sábado será a última xornada deste evento. Haberá en total 6 actuacións. Na Praza da Curtidoira ás 12 da mañá será a quenda das cartografías de Belén Tajes. A unha, na Praza da Pedreira, actuarán as regueifeiras Lupe e Alba María. A 1:30, nas pistas de Campolongo, terá lugar a actuación de MJ Pérez. Xa pola tarde, a programación continuará ás 8:30 na Praza da Curtidoira con Belén Tajes de novo. Ás 9 na Praza da Ferraría coas pandereteiras de Verucido e ás 10 da noite nas pistas de Campolongo coas Fillas Bravas. Para pechar esta fin de semana, o domingo en Pontevedra terá lugar o programa Ruando, coa charanga OT. Esta estará pola mañá no barrio da Parda e pola tarde no centro histórico. De Pontevedra pasamos agora a Moaña, porque ali terá lugar mañá sábado o concerto de SES. Esta actuación está marcada no programa musical 2020. O ciclo de concertos organizado pola Deputación de Pontevedra e que pretende contribuir á difusión e promoción da música galega. O concerto de SES terá lugar mañá sábado ás 10:30 da noite no palco da música de Moaña.
Continuamos con máis música, o facemos coas sonatas de verán de Vilanova de Arousa. Enmarcado na festa da conserva e produtos elaborados do mar, mañá sábado ás 9:30 da noite no Xardín Umbrío terá lugar o concerto de Budiño. O domingo a 1:30 no mesmo lugar será a quenda do grupo Take It Easy. Esa pola tarde, ás 8, actuará o Mago Teto. Y me muero por volver y volverte a ver. En mi sueño hoy te vi, en mi luna como ayer. Lo siento, en casa somos Pasamos agora ao cine con dúas proxeccións. A primeira terá lugar mañá sábado en Salcedo, máis concretamente no antigo campo de tiro Monte San Martiño. Todos os que se acheguen ata alí poderán ver a película El mejor verano de mi vida. A proxección comezará ás 10:30 da noite. Pero todo 10, tampoco es Einstein. Su hijo Miki, Nico. eso, ha hecho unos exámenes perfectos. Pero no sería posible bajarle un poquito la media. En gimnasia, por ejemplo, notable. No noto que pisa un poquito raro, que pone el pie aquí y el otro va como recto. E en mes tamén haberá esta fin de semana cine na rúa. A cita será o domingo na Paradela ás 9:30 da noite. Neste caso a película elixida é María Soliña. E ata aquí a senda cultural desta fin de semana. Gozade de todos os eventos desta fin de semana, pero mantendo sempre as medidas de seguridade. Nos volveremos o próximo venres á mesma hora. Ata logo!